valoración sobre a declaración como ben de interese cultural de carácter inmaterial do conxunto da obra de Castelao que fixo o Consello da Xunta o pasado día 23. Unha declaración e unha resolución que desde o Bloque Nacionalista Galego cualificamos como unha fraude tanto no ámbito político como do punto de vista legal. Desde o punto de vista político, hai que lembrar que o Parlamento de Galiza no ano 2010 aprobou por unanimidade unha proposición non de lei a proposta do Bloque Nacionalista Galego no que se pedía que se declarara como ben de interese cultural o conxunto da súa obra, pero evidentemente esta declaración non se viu verificada por este acordo do Consello da Xunta. Naquel momento, se facedes un seguimento do que foi o debate parlamentar, veredes como había unha posición unánime con un obxectivo claro e era que a Xunta de Galiza tivera as ferramentas legais a súa disposición para promover unha protección real da extensa obra de Castelao, unha obra que hai que lembrar que está integrada por máis de 3.000 pezas gráficas, que neste momento se atopa dispersa e mesmo algunha dela está en paradeiro descoñecido, que unha parte está depositada en institucións públicas, outra en institucións privadas e tamén en mans privadas e descoñecidas, e que non só está residenciada no noso país, senón que se atopa dispersa por unha boa parte do mundo, tanto en América como en Nueva York, ou mesmo hai algunha obra de Castelao que se atopou no propio Moscú. Estamos, polo tanto, desde o noso punto de vista, ante unha declaración que é meramente testemunhal e que para nada recolle o que foi o acordo parlamentar. Se vos fixades na declaración, comprobaredes como ninguna das obras de Castelao vai a estar materialmente protexida e a Xunta non vai a poder actuar nin ter ninguna ferramenta para evitar a destrucción, a pérdida ou a venta deste patrimonio. E isto é así porque a Lei de Patrimonio Cultural establece que cando se incoa e se declara un ben de interese cultural, teñen que aparecer cales son as obras que son obxecto de protección. Sin embargo, na declaración que fai a Xunta de Galiza, comprobaredes como ninguna obra é obxecto de protección e simplemente se fai un resumo moi somero de algunhas das principais creacións literarias artísticas de Castelao e, por tanto, vemos como é pois, unha declaración meramente virtual, testemunhal, pero que non ten pois, ningún tipo de efectividade práctica. Cremos tamén desde o BNG que estamos ante unha declaración que é unha fraude de lei. A Lei de Patrimonio Cultural vincula claramente os bens inmateriais con bens etnográficos. De feito, no artigo 65 desta lei dice que os bens inmateriais son aqueles que teñen un valor etnográfico como coñecementos, actividades, prácticas e calquera outra expresión que proceda de modelos, técnicas, funcións e crenzas propias da vida tradicional galega. É dicir, nada a ver coa declaración pois da obra de un autor. Vemos tamén e acudimos a UNESCO que ten feito un traballo moi importante en relación co recoñecemento e a promoción dos bens inmateriais e nesta declaración da UNESCO pois tamén establece que son bens inmateriais as tradicións e expresións orais, as artes e espectáculos, os usos sociais, rituais e actos festivos ou técnicas artesanais, é dicir, nada que ver tampouco neste caso coa obra de un autor. Polo tanto, a pregunta que nos facemos desde o BNG e que intereses oscuros e que intereses espurios están detrás desta declaración. Vemos en primeiro lugar como hai un efecto directo froito desta declaración e é que se vai a incrementar o valor especulativo da obra de Castelao sin protexela e sin que a Xunta teña máis ferramentas para salvagardar este patrimonio que é patrimonio común dos galegos, pero tamén cremos desde o BNG que esta declaración ten tras de sí o desfalco que se está producindo no caso das caixas e en concreto co patrimonio artístico das mesmas. Unha parte da obra de Castelao está depositada ou é propiedade da Fundación da Caixa que conta pois con máis de 200 pezas de Castelao. Sabemos que hai unha intención, porque así o manifestou tanto o Partido Popular como o propio Castellanos, de que a obra que sigue
na Fundación da Caixa, pois esa vendida ao banco, e se realmente se fixera unha declaración pois desta obra como ben de interese cultural, a Caixa non podería vender, pois neste caso, os debuxos e óleos que ten de Castelao ao próximo banco, dado que a Xunta de Galiza tería que un dereito de tanteo e polo tanto tería un dereito de compra preferente sobre estos bens, non? Nos desde logo parecenos que un erro que o patrimonio das Caixas poda acabar nun banco transnacionalizado, e vemos que tamén detrás desta declaración pois pode estar este intento de espolio non só do aforro, sino tamén do que o patrimonio artístico dos galegos e das galegas, e que neste momento se atopa depositado nas Caixas. Polo tanto, para o Bloque Nacionalista Galego, e concluo con isto, detrás desta declaración o que hai é unha ofrenda máis a Castelao, unha vulneración dun acordo parlamentar e unha fraude en toda regla ao conxunto da sociedade galega e á memoria de Castelao. Parecería, ¿no? Podería parecer que estamos falando dunha cuestión menor, como é a declaración de ben de interés cultural da obra de Castelao coa que está caendo, ¿no? En calquer caso, empezarei suscribindo as palabras de Ana, dicindo que a declaración de obra, da obra de Castelao como ben inmaterial, é unha nova fraude, ¿no?, da Administración Galega, do Partido Popular, que en nada a obriga, ¿no? O mesmo goberno que deixa sen protexer a obra de Castelao é tamén o que ao mesmo tempo pois se carga a Consellería de Cultura, non? Todo na vida garda relación, non? Ese Castelao tantas veces usado polas institucións, tamén pola propia Xunta, como tan pouco coñecido ou seguido no seu pensamento, non? Ese Castelao que se pretende reducir a un personaxe simbólico, sin contido, desde logo non máis alá de un caricaturista, e dende logo pois cunha importancia ou a súa importancia oculta e baixo sete lousas, non? É verdad que Castelao levanta algunha ampolla, non? Básicamente entre o Partido Popular, porque claro, é certo que o Partido Popular non descoñece que Castelao é o pai do nacionalismo moderno, non? Pero en calquer caso tamén conviría recordar que Castelao é unha das figuras máis importantes que deu Galiza, e que era un demócrata, non? E polo tanto que en democracia, verdad, e en unha situación normal, unha realidade normal, plural e democrática, pois si merece, naturalmente, independentemente da idea política que poida ter o actual goberno, protección e difusión a súa obra, non? Polo tanto, Castelao, en fin, seguirá sendo un gran descoñecido, non, para a mollería da sociedade galega, non? Eu estou seguro que se lle preguntáramos e fixéramos unha enquisa sobre que cree ou que pensa ou que significa Castelao para a maioría dos galegos e galegas, pois nos encontraríamos, dende logo, pois cunha realidade que confirmaría o que digo, un perfecto descoñecido para a maioría. Por lo tanto, nós, cando impulsamos a declaración como ben de interés cultural, o único que pretendíamos é algo normal, algo racional, e máis para a situación na que está pois a obra de Castelao, tal como acaba de relatar Ana, e é, polo tanto, protexer e difundir esa obra, en definitiva, facer algo que, no fondo, impida incluso que poida perderse, non? Ben, é certo que o goberno do señor Núñez Feijóo, bueno, ante esta iniciativa do Bloque Nacionalista Galego, pois trata de salvar a cara, e é certo, trata de facelo con esa declaración tan extraordinaria de ben de interés cultural inmaterial, non? É dicir, de alguna maneira, pois, para tamén confundir a opinión pública sobre as súas verdadeiras intencións. Bueno, en definitiva, a nós tampouco nos parece nada sorprendente esta decisión do goberno do señor Núñez Feijóo, un goberno que, como sabedes, frente ao 125 aniversario de Castelao, pois, efectivamente, non promoveu ni unha iniciativa para poñer, en fin, en valor a esta personalidade, un goberno que actúa naturalmente contra idioma, contra cultura, contra identidade galega, pois tampouco nos sorprende moito este tipo de decisións. Volvo a decir, un goberno onde xa se suprime
cultura, se reduce organigrama en esa materia, se suprime incluída a Dirección Xeral do Libro. En definitiva, para nós é unha evidencia, a pesar de que haxa que non o queira recoñecer, que quen non cree na Galiza, que non aposta tampouco polo seu idioma, que non cree na súa cultura, tampouco cree no seu autogoverno, non? E, polo tanto, o goberno este, en fin, que temos do Partido Popular, nos temos o dito en moitas ocasións, non? Pero cada día é máis evidente. É un goberno que, máis que representar unha solución para os problemas do noso país, ese sí que é un auténtico problema. É máis un problema que unha solución. Pero, en calquer caso, a pesar desas decisións, nos seguimos creendo que Castelao, dende logo, é unha figura dunha importancia capital, e nos trataremos modestamente, naturalmente, de seguir difundindo a súa obra, o seu pensamento, e, dende logo, demandando protección para o seu legado, protección que, dende logo, a merece como galego esgrevio que foi, non?